O Instituto Galego de Vivenda e Solo adxudicou dúas parcelas neste polígono residencial de Valdecorvos para a construción de 33 novas vivendas de protección autonómica. Trátase de dous terreos de máis de 3.200 metros cadrados que foron entregados a unha cooperativa por un importe de 1,3 millóns de euros. Son vivendas, estas 33, con un diseño vanguardista, pero sobre todo pensando na sostenibilidade, na pegada ecolóxica, na enerxía e sobre todo nos xóvenes, aqueles xóvenes que queren independizarse e, polo tanto, queren ter unha vivenda protexida. As 33 vivendas serán modulares, terán un tamaño de 105 metros cadrados e contarán cun baixo e unha altura, dúas prazas de garaxe e un rocho. O prezo oscilará aos 175.000 euros máis IVE. A particularidade destas vivendas é que están diseñadas por Proyectopía, que é un estudio que está especializado en vivenda en construcción industrializada. É dicir, parte da construcción das vivendas vai a ser modular, vai a vir xa sobre todo a parte envolvente das fachadas, para instalar in situ, vale? Entre vivendas temos que ir a tradicional porque non son vivendas unifamiliares. Eso que conleva? Conleva a que se reducen moito as prazos de execución e podemos controlar moito o custe de cada unha das vivendas ou ter unha parte xa moi determinada desa fase constructiva. Estas dúas parcelas súmanse a outras 4 coas que a Xunta de Galicia conta no concello de Pontevedra. Unha delas está situada no barrio de Monteporreiro. A estas 33 vivendas únense as 11 que agora están en marcha e 3 máis que estamos en proceso de adxudicación, que son aquelas vivendas que hai pois aproximadamente un ano comenzamos a súa rehabilitación en Monteporreiro, na rúa Alemaña, e que, bueno, pois tamén son 3 máis vivendas de promoción pública a disposición dos demandantes de Pontevedra. A previsión da Xunta é rematar estas 33 vivendas a finais de 2022.